presentamos a Wilhelm Schill, un home que nos seus tempos mozos descubriu o cloro. máis concretamente, en 1774. Si, sí, o cloro das piscinas, o de toda a vida. Certo, o cloro é un elemento de metro de 17, período de 3, grupo de 17. Esas valencias son... Tía, tía, que fas? Iso non importa a ninguén. Falemos de algo interesante. Sabíades que o cloro é unhas 2,5 veces máis pesado que o aire? E na natureza non se atopa en estado puro. Porque ten a capacidade de combinarse con casi todos os elementos químicos. Sí, e forma moitos compostos, como por exemplo a sal común, que falla nosa comida máis saborosa. Pero cuidado, o cloro tamén pode matarnos. Ao ser respirado, reacciona coa mucosa dos pulmóns e forma ácido cloríbrico, un irritante que pode ser letal. E por iso foi utilizado como arma de guerra na Primeira e Segunda Guerra Mundial. Iso non esperaba, amigo chill, verdade? Ademais, é moi perigoso para o medio ambiente e para a saúde de todo o mundo. Sabíades que unha súa molécula de cloro na atmosfera pode destruir ata 9.000 moléculas do ozono? O gas que nos protexe a radiación ultravioleta? Vaya a personaxe este cloro. Pero certo é que tamén ten cousas boas. En algúns países pobres, estes non, este se introduciendo unha técnica desarrollada polos estudantes do MIT, que consiste en facer unha especie de lámpada que capta os rayos solares e ilumina con unha potencia de 55 vatios. E está formada por cloro e auga. El Fate es Chill. Bueno, el Domit.